6:23 da tarde en directo na Televisión de Galicia. Estou preparado, chegou o momento da cociña, chegou o momento de a voltas co prato e xa saben que as receitas poñedelas vós, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Bailarín, cara. Estou bailarín porque o último día no programa perdeu Merchi por primeira vez! Perdeu Merchi! Por eso bailas! Perdeu, estou contentísimo, estou feliz. O sea, hoxe, como se nota que é o día do apóstolo, que por fin se cumpliu algo neste programa. Bueno. Perdiches! Como estás? Ben, estaba mellor que ahora. Non só eso, gañei eu. Xa, é que foi como, de repente, o apóstolo Santiago dixo como podo aliñar os astros? Pois perdeu Merchi e gañou Xulio, increíble. O sea, foi o día de Galicia, foi o venres pasado. Como estás, Xulio? Moi ben. Sí. Home, Pesca Vitoria. Veño da Vitoria, non? veño a descansar o fin de semana, así que... Claro, o sea, ves ben, ves traballar un festivo, todo ben, non? Bueno, pero eso é... O sea, maravilla. Traballo... O traballo. O traballo. O que inventou eso é un traballo na vida. Bueno, seguro que estades desexando saber que é o que imos cociñar hoxe, porque, claro, en días como hoxe hai que cociñar algo especial, algo festeiro, algo moi habitual nas casas. A ver que nos trae Iago de Ourense. Son Iago de Ourense e vou explicar como fago polo un día de festa. Basicamente, collo o polo nunha bandexa de forno con un pouco de sal e pementa entre a pele e a carne para que colla ben o sabor, un pouco de aceitiño de oliva. Para acompañar o polo, corto unhas patacas en tacos, tamén con sal e pementa, unha cebola en xuliana e un par de dentes de allo esmagados. E todo isto o acompaño con un pouco de cervexa así no fondo da bandexa para que se hidrate o polo durante a cocción e ata que se faga. A ver como facedes vos e a ver que tal. Ese poliño, fixadevos na casa, que boa pinta ten, que aspecto, que presenza, porque polo xa poñen na receita, polo de festa, polo de festa. Claro, en todas as festas, Ou non? en todas as casas nas festas se come o polo. Sempre. Inda se come, na miña inda se come. Inda se come polo. Na túa cómese polo, cando hai festa. Ese de casa todavía mellor. Claro, é que o polo matábase para a festa. Home, claro. Non había máis, era así. Claro. Vale, pois Sí. quero que me contedes que ides facer co voso polo á festa, e si de respetar ou non a receita, claro. Voulle dar unha voltiña para, como é o día grande de Iago, porque hoxe é Santiago, Claro. voulle Bueno, facer xa un empezamos. poliño Xa está tirando por el. con tomate de tempada. Mima que Unha tomates. salsa, claro. Tomates vos ricos que A ver, agora, espera, cando espera, saben espera. realmente a tomate. Fíxate que tomates, Pon aí os tomates para que se vexan na casa. O verán é a É que época do tomate. O tomate, é iso que estes ainda son bastante bonitos, pero eu son dos que di, o tomate, canto máis feo, máis Máis rico rico. está. Máis rico está. É así. Ademais, Iago é así suenciño, seguro que un Xa polo está, así con xa está. tomate tal que lle gusta. Xa está. Salsa de tomate. Xa está. Oiche. E Xulio, ti que vas facer? A ver. Eu vou facer algo mellor. Non, mira, eu vou no asar enteiro. Xa que Iago asa, eu fago que me manda Iago. Eso é moi de festa, É moi de festa, sobre todo a presenza é moi de festa. Xa. Voulle dar un tratamento con mel e mostaza Como? que vai parecer que está barnizado, vai quedar brillante e ainda máis festeiro. Olo. Sí, vai quedar moi chulo, é moi Os rico. aromas van ser... Claro. Potentes. Sí, vamos a dar a acrituz e o picante da mostaza, suavizámoslo co mel e viceversa. E o mel no forno vai caramelizar, entón vai quedar de rechupete. Ai, estáse-me caendo abajo. Pois mira, como lo ves. chega o momento de traballar. Ponte a traballar que eu vou Venga. con Merche, a ver que me conta ela. A ver, dalle aí, Merche. Bueno, sempre estamos No, aquí espera, con xa este. lle dou eu. Xa lle dou eu. Vou facer Nin no día de Galicia sabe usar a vitrocerámica. Esqueceu É que imposible. escoitando a Con miña esta receta. rapaz. Que sí, que mira, aprendín sen que fixera falta Pero o teu dedo, custouche un Mira, pouquiño. sempre. Sempre. Vale, ti telo troceado, non? Vou estar o polo troceado e vou douralo cun pouquiño de sal e pementa, como usaba el tamén na súa receita. Ah, vale, moi ben. miras para outro. Por certo, dicirlle á xente da casa que pode chamar, como facedes vos o polo na casa? Que polo vos gusta? Con pataca panadeira, con pataca asada ou con pataca frita? Ou non sei, como é o polo que se fixo sempre na casa dos vosos avós, da familia, polos días de festa? Pois xa sabedes, chamades e sin problema ningún, vale? Chamade ao teléfono do programa, chamade. E, por certo, imos repartir tamén cartos, 50 euros primeiro e 50 despois. Así que estade atentos ao que pase aquí. Gustache pementa? Veña, botácheslle sal e pementa. Sí, esa, a dourar. Vale.
e que doure aí un pouquinho, non? Sí, non queremos que se faga, simplemente selar a carne e despois a retiramos. E as O verduriñas... sea, que son un minutiños. Sí, que colla un poquinho de cor e que quede bonito. Por un lado e por outro. Pois, mentras selas, a ver que fai, Xulio. Xulio, Bueno, mira, eu botelle simplemente un poquinho de sal e un poquinho de aceite. nada máis. Nada máis. Entón, agora imos preparar a mezcla, Pero que é que cheira aquí? Porque ule algo. a mostaza, o mel... Sí. Ah, é o mel, é o mel. Sí. E o viño blanco. Entón, mira, vamos botar un pouquiño de viño blanco, A mí encanta o mel, Uf. vale? Un pouquiño de viño blanco. Un pouquiño de viño blanco. Vale. Unha cucharadiña de mostaza. Bueno, cucharadiño. Unha cucharadiña. Unha culler e botalle un Por que caldeiro. Pero vamos a ver, é o polo inteiro para a festa, Vale. Entón hai que... E agora... O doble de cantidad. O doble de cantidad de mel que de... Que de mostaza. Porque o que queremos é que caramelice ben o polo, vale? Uf, isto... E non hai máis, o sea... Espera, que veu merche, xa veu merche, Así porque... xa, así xa. Claro, veu mirar, mira pai, Ves, mira pai. mira, merche. mira. Solo leva mostaza e mel. Mostaza, mel E viño. blanco. Viño branco. Ves? Sabes que pasa? Que Xulio está moi confiante, como dirían os veciños portugueses, despois da vitoria do outro día, de bater a imbatible Merche. Non é para menos. Sí, non Xa é me para dixo menos. miña filla, ponte as pilas contra a Merche. As pelis tamén. As pelis. Ves, e agora, pois vámoslo... Claro, isto despois queda como moi Esto dourado despois, por riba, non? Isto despois, o que é importante, vai ir 1 hora e media ao forno, ao forno Vale. a 160, 170 graus. E despois vámoslo subir a 200 media hora para que quede doradiño. É importante, con este xuguiño que vai soltar o polo mesturado con isto, O sea, que vamos ter truco da televisión. Imos ter, sí. Vamos ter truco da televisión. Bueno, a ver que lle parece a túa receita ao noso convidado de hoxe. Imos pedirlle a Iago que entre para que nos conte como van os dous. Así que, por favor, que pase Iago de Ourense. Un aplauso para él. Que tal, Iago, como estás? Todo bien, Como estás? Bien, todo ben. Bueno, vamos Tal, ver Iago? a Xulio, a ver, porque ti eres moito de facer polo, non? Alguna vez, sí. Sí, Algunas gústache? veces, sí. Quédache ben? Me gusta. Bueno, eso xa non o digo eu. Que digan os que o comen. Perdona, Tamén o comes, non? Bueno, sí, tamén, pero... perdona a indiscreción, pero cantos anos tes? 25. És un rapaz. Sí, son un... E xa cociñas Temos mellor que pillado. Xulio. Para nada. Que o digas ti, No, pero cociñas moito, sí, gústache. Sí, gústame. Non igual non todo o que me gustaría, pero bueno, sí, gústame. A receita de quen é? É miña, claro. É túa? Ves? Non é Hasta de... hasta allá. Cousas que lees en Merchi, internet... Pero non é de ninguén da familia, nin nada, é túa. Non, A sí, receta. que me gusta facer a min. Ah, vale. Pois mira, vamos a botar un vistazo aquí. Que... Mira. Xulio, É bueno facer enteiro, igual que a ti. Vale? E fixen unha mezcliña con mel, con mostaza e un poquinho de viño blanco. E antes, como Cañotas tiña moita gana de verte, non me deixou acabar. Entón, Xa. vamos a meter unha mazá polo cu. O polo, vale? espere. Eso é moi visual. Eso é moi visual. Claro, é moi visual. Tens que mostrar á xente da casa, quer decir, hai que meter no interior, No aí interior, está. pero por No detrás. interior, aí está. E vamos a poñer un poquinho de romeo tamén para matizar o... No interior, no, por arriba. No Por interior, arriba. no. O Romeo por arriba. Por qué? Porque así despois a mazá podémosla usar como guarnición ou simplemente para que lleve un poquinho de sabor e asegúranos que vai manter a forma bonita do polo tamén. Porque Para que a non se nos esparrama o polo. non se esparrama por baixo. Claro, senón hai que andalo atando e tal. Así non atamos e nada, vai nos quedar ca formiña ben... Vale, ben posta. entón, o seguinte paso, despois disto, que O por paso aquí foi sería ir ao facilísimo. forno, eso, 160, 170 graus, dependendo do forno, 1 hora, e despois a 200 graus, media hora. Media horiña. Hasta que se vexa ben doradito xa. O Compras traballo todo o fai o Sí, forno. Ti non fas nada. Eu animo... Vais a poñer no forno. Mentre se vai ao forno, eu faço unha guarnición. Vale, pues veña, vámonos a meter no forno, anda, veña. Vamos Vente por aquí, vámonos a meter no forno. E o forno prendino solo, Merchi? Prendíchele ti só. Sin axuda. Que pasa, tío? Mételo no forno sin que eu che diga, pa dentro. Ai, perdón. Espera. Espera. Vámonos a meter no forno. Va, ven. 3, 2, 1... Adentro polo, cerramos. Non peches. Que Bótame queres? ese tomatiño aí no forno co polo. Eso para mí é Veña, va. O sea, o forno fai o meu malo teu. Isto xa o metemos normal, veña. Veña, sí, Sí, veña, o tomate. Sin dar espectáculo. O tomate aí, veña, ala. Vamos para dentro. Ala, Merchi ten un pouco de morro, ostra. Vente, vamos a falar con Merchi logo, a ver que fai ela. Ponte Mira. por aí ao seu lado. A ver, Merchi. Temos o polo xa selada a carne, Vale. douradiña, bonita.
Bonita, bonita. Bueno, Non está bonito, así douradiño. sí, o que está, como dixeches, non está feito, non? No. Despois o Claro. faremos na salsiña de tomate. Por ahora simplemente queremos helar a carne e que colla así un color dourado. Que che parece a ti esta receita, Iago? Ten boa pinta. Sí? Ves? Sí, sí. Creo que hai alguén que quere falar da túa receita, Merchi. Na casa. Sí? Tan chamando, de verdad, tan chamando pola túa A miña nai. Non sei quen é. A ver quen está do outro lado do fío telefónico. Hola, boa tarde, Mari Carmen. Hola, boa tarde. Que tal, como estás? Moi ben, e vos xa vos vexo. Ah, nós estamos ben, aquí facendo polo, xa ves o día do apóstolo, moi ben, a verdad, non temos queixa ninguna. No, estupendo. E ti que eres de comer moito polo ou non? Pois sí, comemos bastante polo últimamente, nos últimos tempos. Ves? Mais ben polo. Sí, Mais ben, sí. Bueno, máis carne de ave, sí, de polo que da outra, sí. Moi ben. Sí. Ti vai ao teu, Mer, ti vai ao teu. A ver, contanos que che gusta máis, o polo estilo do que está facendo Xulio, o que está facendo Merchi, o que trouxo Iago? Pois mira, eso, a min o polo gústame casi, son comedora, son unha persoa comedora, pois casi de todas as maneiras. Ya. Pero gústame moito o forno, que está facendo... Xulio. Como é? Xulio. Xulio, Iago é o rapaz que veo. Xulio é normal que non coñeces, pero non cociña nada o pobre Xulio. No é que non cociña, que non me luce. Non che luce. Sí, Bueno, que coñezo, que vos vexo todos os días. Moitas gracias, Mari Carmen. Mira unha cousiña, queres vir polo programa? Bueno, pois se me invitades, vou. Non, non é que te invite. Eu invito, te tesme que vir cunha receita. Ah, con a receita, Claro. bueno. Tesme que vir cunha receita, traerme algo, así digo, cheo, ai, Mari Carmen, veña, trae algo, tal, facemos a túa receita e podes vir. Sí, bueno. Sí? Pareceche ben? Parece. Bueno, pois xa quedamos, entón, xa digo a xente que se poña en contacto contigo, vale? Vale. Veña, un bico mira. enorme. Bueno, gracias, Chao. igualmente. Gracias por ver o Adiós. programa, Mari Carmen. Chao, Mari chao. Que vos aproveite a merenda. Moitas gracias, moitas gracias. Iao, vente Adiós. comigo. Voute levar á zona de sufridores. Aí, séntate aí, non sufres moito, eh? Vale, vale. Ti non Un pouco sufres lume. moito, séntate aí, podes te sentar Aquí, aí na ao cadeira. polo frito. Moi ben. No. A ver, Merchi, Está Esta facendo máis polo toma. frito. Polo que frito. faz? Que faz? Fritín un pouco o polo, Sí. pero despois vou empregar eses tomatiños. Por ahora estou facendo na salsiña, no aceite que quedou de fritir o polo, É que estou xa chi- facendo as verduras. Claro, cheira Unha como cebola, a polo xa. Bueno, cheira a Sí. cebola. cheira rico. Cheira a cebola al polo frito con ensalada de tomate. no, vas a facer. que cheira moi rico, que Ceboliña. cheira como, sabes, que desta salsiña que a mí me gusta enchoupar no pan. Xa verás despois co tomate, isto é unha pasada. Buah, Dios, Non lo Dous veo. dentes de allo e unha cebola enteira. vale. Pois, Ben picadiña e facémola aí un pouco. mirade unha cousiña, mentres vos os dous batallades, un anda no forno e ti andas co sofrito, sabedes que imos facer? Dime, Nun día tan importante para Galicia, temos que saber que pensa Galicia sobre o polo e como fai Galicia o polo. Galicia, como é o teu polo? Como me gusta a min o polo, dixeche. Grande e feito, gústame o polo duro. De carne máis duriña, mellor que os blandos. O polo de jaliña, de polo. Estofado ou a brasa? Guisado ao forno, En escabeche. al ajillo, Eu normalmente fago a plancha, según o momento. A mí os que me gustan son os zanquiños. A min a ala. Alas, cuello, todo que leve hueso. Xa me dá igual. Un polo grande al horno, Máis que nada porque é o máis sinxelo. Se o poño relleno, poño unha mazán dentro, un limón. En lo que viene siendo la cavidad trasera, un limón partido por la mitad y ayuda mucho. Para flipar, pero para flipar. Para min é un manjar. Pa flipar, A verdade é que o polo está pa flipar. É que está riquísimo, o polo non vai estar, Merchi? Como está o polo? o polo está moi bo. Está buenísimo o polo, non? Fíxome gracia o señor que decía, o polo, que polo? Polo da pita ou que polo? Ai, que gracioso. Bueno, estás cos tomates xa, non? Sí, tomate maduriño, tomate Vale. así de tempada, que Ajá. está, mira, xa miras como Ese está. tomate é da horta. Este tomate da horta, este tomate está para comer así, como Así, come abocado. a miña nena o come así A xa. min pame un pouco nervioso cando compras o tomate e parece que lle metes un bocado a mazá en vez do tomate, sabes? Este tomate que non Que sabe está nada. duro, que non sabe nada. Claro, porque se ti estás acostumado a tomar tomate da casa, se tes tomates na casa, Eso ás é outra veces cousa. intentanche meter por tomate unha golden.
Non, unha Pero golden tamén- non é un tomate. Tamén depende moito da época na que estés. Claro, En claro. decembro, pois non hai tomate. Claro. Eses xa están, son golden e fríos, ainda por riba da neveira. Mira, imos poñer A boa ver. cantidade de tomate, así no vaso da batedora, Vale. e darlle un airiño. Un airiño. Airiño, triturar Un un airiño, pouco, ese vale. vai a ser o noso segredo, o segredo da nosa receita. Ah, Unha salsa de tomate caseira. o sea, o teu as de bastos é Empregar- a salsa de tomate. Sí, Vale. sí, sin lugar a dúbidas. Pois veña, Aí. dalle gas. Onde está a batedora? A ver se atopas por aí debaixo. Esta, non? É que nunca dá feito A que nada este sola. enchufada, sempre, tío, emprega sempre a que este enchufada, é senón verdade. coa outra é máis complicado. No, é que esta non está enchufada, sí. Mal asunto, así. A ver, deixo isto aquí. E mentras bates eu vou con Xulio. Vale. Bueno, mira, eu cocino unhas pataquiñas con piel. Vou Ah, facer, vale. vou facer o puré de pataca perfecto. Vas facer o Xa puré... que é o noso día, vou facer o puré de A ver. pataca perfecto. A ver, está dicindo que vai facer o puré de pataca perfecto. Perfecto. Entón, se di que é perfecto... Redondo. Vamos pedir a receita paso por paso. Bueno, pues Xa que mira. é tan perfecto. A ver, Xulio, don perfecto. Don perfecto no, don Veña. perfecto é o puré. Vale. Mira, cocemos as patacas con piel. Vale. Vale. 1 kilo de pataca, vamos a facer medio. Medio kilo de pataca, 125 gramos de manteiga. Medio kilo de pataca, 125 gramos de manteiga. E un orcén de leite. Vale. Sal, e nada máis. Xa está. Xa está. Pataca, manteiga, leite e sal. Nada máis. Non E iso necesitamos é nada máis. perfecto. É o perfecto resultado. Vale. Que verás. Vale. Entón, mira, sacamos as patacas. As patacas temos que pelalas. Sí, por xa si vas meter na... Sí, porque é que terte aquí así de cerca é presión, Por que coces todo con pel? Todos os días estás cocendo sempre con pel as patacas. Porque non se me dá ben prenar, no, é porque queda máis rico. Conserva máis o sabor. Non é o mesmo resultado, non queda a mesma textura. Ah, xa. Ah, vale, non queda a mesma textura, No. que curioso. Pues mira, Pero isto prena moi fácil. Pero despois papelalas é máis fácil, non? No, ahora prena moi ben, mira. Claro. Pasa que igual escaldas os dedos, meu. No, pero bueno. Isto Xa hai que esperar que... Non tes huellas dactilares xa, non? Non teño... Non tes nada xa aí, No, pero venme moi ben, ves? Sí. Mira, pa, Pues está perfecta. Estou me queimando de miralo, Que va, hombre, que non queima, pero vamos a ver. Como veña unha guerra, que eres dos primeiros, ti, Ai, eu si, ó. Eu si ven unha guerra, escapo correndo. Eu escapo correndo, xa te digo. No, pero o que hai que facer é separalo do lume, esperar que atemperen un pouquiño as patacas, Vale. non poden enfriar moito, porque senón non se esmagan ben. Vale. E nada máis. Vale, pois ti pela patacas que eu vou juntar Merchi. A ver, Merchi. Botelle o tomate. Vale. Botelle un pouquiño de viño branco. O sofrito que tiñas dantes. Sí. Botaches tomate e un pouquiño de viño branco. Vale? Despois, mira, tes aquí, mira, ves algo verde por aí? Sí, eso é Romeu, non? O que Isto é Romeu, anda por aí, mira, escapouse Ah, xa. escapouse, sí, pero Aí bueno, anda. botaches un pouquiño... Aí está. Aí. Aí está o Romeu. Aí está. E tamén hai unha cayena. Eso xa é máis complicado. Xa, eso vai estar Podería complicado. topar xa, pero... despois. Oe, pois este sofrito está moi traballado, Claro. Primeiro selando o polo, deixándolle o xugo, está moi traballado o sofrito. É que hoxe é festa. Hoxe de Merchi porque é un día de festa, hoxe, non é un día calquera. E agora, nesa salsiña, vais a rematar de facer o polo. Vale? Vale. Pois mira, mentres ti andas aí co polo, sabes que vou facer eu? Dime. Facer a pregunta dos 50 euros. Señoras e señores, que erva emprega Xulio para aromatizar o seu polo? 50 euros en xogo. Poden comezar a chamar, desde a casa, ainda que estean de celebración. Que erva emprega Xulio para aromatizar o seu polo, Chamade, porque temos 50 euros. Hoxe vades ter os supermercados pechados, pero mañán podedes ir facer a compra, vale? Mañán é martes, é día laboral para todos, Hasta Pero para nós, que hoxe tamén é día laboral, pero bueno, non pasa nada. Hoxe poden tomar un viño, cos 50 euros, ou? Sí. Como cos 50 Hoxe poden... Claro, hoxe... cos 50 euros. Claro. É verdad, Se podes pode ir dar ser. unha volta, non? Bueno. Hoxe son os 50 euros de dar unha volta. Eso é. Son os 50 euros de dar unha volta. Hoxe son 50 euros para dar unha volta. Unha volta Vale. ao prato. Iago, Bueno, están as patacas peladas, vale? Iago, ti daste conta de que nós aquí, menos cociñar, xa te daste Bueno, conta, menos non? cociñar el, que ainda non... Menos cociñar aquí falamos de todo. Bueno. Está ben. Eres moito de puré, tío, ou non? Sí, Ves? Sí. sí. A mí xa me Máis de decía... pataca cocida, pero... Ah, Bueno, pois vamos... É o mismo, Iago, non sei... Deixa, para aí xa. Mira, ermagamos as patacas, vale? Vale, tes un aí por riba, Sí, xa vin. Aí está.
Pô, ti facer non faz, pero diriges que dá gusto, eh? Págame por dirixir a mí. Madre mía. Madre mía. Págame por marearte un pouquinho. No, mira, que vayan así ben hermagadiñas. Vale. E despois disto? E despois disto, ímolas pasar a unha sartén. Vale? Vamos facer o... Mira, prendemos aí o... O lume. A min, como non me axudas... Espérame, home, aí está. Agora, sube aí. A lume medio, vale? Vale. Simplemente que queremos que quitarlle a maior cantidad de auga que se pode. Vale? Que xa teñen pouca, porque o cocer ca piel tamén absorbe menos auga. Outro dos motivos, ves? Eso rematei. Merchi, é que Merchi non pare de vir pa aquí todo o rato, xe, Sí, Xa rematei. Sí, non me fío, non sei que quere. Cando anda dando tantas voltas non é, verdad? Non é... Non é boa. É que Merchi sempre trama algo. Mira. É que eu creo que se complicou un pouco coa receita hoxe, Xulio. Boa, de eso nada. Eu teño aí algo feito, xa, vai que está riquísimo. Vale, entón, cantos gramos eran de... Mira, pa medio kilo de patacas? Para medio kilo de pataca, 125 gramos de manteiga. 125 gramos de manteiga, vale. Vale. Que isto eran 150, vamos a deixar así. Vale. E agora simplemente mesturamos hasta que se desfaga a manteiga. Crees que se desfara pa hoxe? Si, xa verás. Pouco a pouco. Vale, mira, vamos a deixar aquí Non mentre sei se cando rematemos o programa, pero... Claro, que deixo aí que vai desfacendo, nós vamos ver o teu polo, a ver como vai. Porque o teu polo xa... Frito, vai frito. No, o polo frito non vai, pero... Media oriña. Atención, Media oriña. Atención, Cocendo a lume mainiño, a salsa vai reducir. Vale. Vai quedar riquísimo. Se fixera falta, por exemplo, botarlle algo de líquido, poderías botarlle un pouquiño de caldo de polo ou así. Pero aquí sabes que non vai facer falta. E se tes un caldo dun polo que fixeras antes, xa maravilla, Claro. Eso xa, botaslle iso, vamos, é unha pasada. E vai reducir moito. Sí, vai a quedar, o sea, un pouco de salsa, pero pouquiño, Hai que botar media moita oriña, pataca. que ten que estar aí media oriña. Vai Moita quedar pataca. pa mollar, pa mollar. Sí. Sí. Vamos ver se a xente na casa tamén lle gusta mollar ou non, porque temos chamada de concurso de 50 euros. Que che parece? Pareceme ben. Sí. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Con quen falo? Con Fina de Pontevedra. Con Fina de Pontevedra. A ver, contame, Fina, a ti gusta o polo ou non? A min encántame. Bueno, mira. Eso está ben. A ver, contame que erva empregou Xulio para aromatizar o seu polo. Romero. 50 euros para ti. 50 euros para ti. Fina de Pontevedra. 50 euros. Así me gusta, Moi ben, estás contenta? Moi contenta. Vale, queres vir ao programa? Bueno, teño que pensalo, que non teño moito tempo. No, tes tempo para chamar e ganar os 50 euros para vir, non? Claro. Porque, mira, que ahora collo estarme na casa, entonces dixen, vou chamar a ver se teño suerte. Mira, tuve suerte. Claro, home, sí. Bueno, pois saca unha tarde, muller, e ves por aquí, contar uns contos, traer unha receita. Sí, hombre, non hai problema, vale? Pois contamos contigo, un bico enorme, grazas. Venga, gracias polo programa. Chao, gracias por chamar. Chao. Que justo dá cando chama a xente, verdad? Así animada, verdad? Sí, e cando ganan os cartos. Que bonito. Bueno, o teu chup-chup, canto tempo? Media oriña. Media oriña. Sí. Vai a depender un pouco do tamaño do polo, pero saberes, mira, estes anaquiños, sabes, son zancos pequenos, en media oriña isto faise de sobra, sí. Vale, fanse de sobra. Se fas cachos máis grandes necesitas un poquinho máis de tempo. Claro, que digo eu, o teu as para matar o seu 3 é o tomate. O tomate, tomates ricos de tempada e da casa. Que ahora mismo estás con 3. Veremos despois, Va, por Dios. Veremos despois. Bueno. É que eu xa parto de menos 10, non parto de cero. Mira, isto xa está a manteiga desfeita e agora vamos a botar así aos poucos un poquinho de leite. Vale? E vamos lle dando o espesor que nos queiramos. Manteiga, pataca, sal e leite. Nada máis? Nada máis, é que é moi sencillo. E xa está. Mira que pintaza, Queda cremosiño. E o polo? Estou no vendo por aí. Mira o polo, bicho. O polo, chaval, eso... Viste o polo? O polo está nos mirando mal, Está nos mirando fatal o polo, Así que nada. Bueno, por mentras vos dedicades a rematar isto, antes de sacar o polo, voulle contar 4 cousiñas a Galicia sobre o polo, vale? Moi ben. Parece por ben? Perfecto. Por veña, vamos alá. Porque Galicia inteira tolea por un polo ben cociñado, sexa asado, guisado ou á grella. Durante moitos anos,
telo na mesa era casi un privilexio. Agora, pois, temos máis sorte e podemos comelo cando nos presta, porque queremos darlle un aire festeiro. Bueno, podemos facer unha receita, algo especial, poñéndolle boas patacas, mazás ou castañas, ou unha verdura de tempada. Se temos boa man, sempre será un éxito, de verdade. E como era de esperar, o Polo, Pito ou Pita, que todos son máis ou menos da familia, fanlle unha morea de festas en moitos lugares. Tomade nota. En Lobiriñas, Cambados, Lalín ou Salceda. Botade un ollo ás vosas axendas e pasade por aí, seguro que non vos arrepentiredes porque están maravillosos, Maravillosos. Lobariñas, díxeno mal, verdade? Verdade. Lobariñas, non me matedes, por favor. Lobariñas, non me matedes. Cambados, Lobariñas, Lalín ou Salceda, vale? Festa ali. Quero vos moitísimo a todos. Bicos para todos e para todas. Como vai isto? A ver. Mira. Quero probar. Non te atreves? Sí, claro. Por que non? Ven por aquí, Iago, vente. Vente comigo, vámonos probar. Isto, supostamente, segundo dixo el, é o mellor puré do mundo da historia. Do mundo con mayúsculas, Podría ser. Podería ser? Podría ser. Podería ser, dixe, Como se te queda el cuerpo? Pero aquí non o provei. No, pero ca resposta. Podería ser. Bueno, pues espera aí. Podería ser. Podo? Espera. Atención. Mire, vouche ceder os honores. Atención, vamos a abrir o forno. Vale? Iago, por favor, 3, 2, 1, abrimos o forno. Merche, teño un tomate para ti. Deixa por aquí, grazas. Sácale o tomate, será desgraciado. Veña, outra. Venga, 3, 2, 1... Polo de festa no voltas co prato. Buah, mira. Polo de festa no... Hola! Mira, Polo de festa no voltas co prato. Mira que amazá por aí. Hola, vamos cerrar isto. Pois agora si chegou o teu momento, Xulio? Tedes que empratar, por favor. Agora ven a pregunta do millón. Zanco ou peituga? Ven por aí. Zanco, moi ben. Zanco ou peituga? Está chamando por ti para... Un zanquiño pequeno, xugosiño, paramos aí. Vamos a ir coa seguinte pregunta, vale? Para que a xente vaya gañando 50 euriños. Quen fixo hoxe unha receita de polo guisado? Quen dos dous fixo hoxe unha receita de polo guisado? 50 euros. Ti sábelo, verdad? Aí estás aquí. Ti sábelo, verdad? Quen fixo o polo guisado? Non nos vamos decir, pero damos 50 euros hoxe. Quen fixo a receita de polo guisado? Veña. Un dos dous fixo unha receita na que o importante é o tomate e o outro botoulle mel, botoulle... Que máis lle botaches? Mostaza. Mostaza, é verdade, mostaza. Cuidado, que iso vai estar... Eu xa guardei o garfo por si acaso. Veña, colócate aí, por favor. Iago. Que che vanche poñer ahora aquí os pratos. Aquí estás colocado. E agora, cando este todo preparado, empratado, vamos aló. Gustache a salsiña de tomate? Sí. Eres o peor, É que, Merche, eres o peor, Por qué? Xuroche, porque ibas seguido aos invitados. Ai, gustache tal, queres tal, non sei que, non sei canto. Moi ben, Gustache a peituga un pouco cañotas. A mí sí. Queres probar aquí está o plato. Mira, deixoche aí para que probes. A ver, por favor, Iago, proba o que ti queiras. Vide pa aquí os dous. Pa aquí os dous, ao meu lado. Cuidadiño, non te queimes. Está probando de Merche. Va. A ver, espera. Non digas nada, porque creo que temos unha chamada mentras probas o seguinte. Hola, que tal? Boa tarde, con quen falamos? Hola, ¿qué tal? Soy Inma. De onde? De Lugo. De Lugo? Ai, que bonita a cidade da muralla, que eu son mitad de Lugo. Que gusto dá que me chamen de Lugo, Sí, pues me alegro mucho. Sí, a verdade é que sí. Que tempo fai por Lugo ahora? Estás ben? Pues está un pouco nublado. Está un pouco nublado, pero bueno, se está bien. Bien, buena temperatura, sí. Pois a ver, para Lugo, 50 euros poden ser se respondes correctamente. Quen fixo hoxe unha receita de polo guisado? Pues Merchi. Merchi, 50 euros. Claro que máis para Lugo. 50 euros. Pues muchísimas gracias, muy contenta. Nada, moitas gracias a ti por vernos. Un bico enorme para Lugo. Igualmente a vosotros. Adiós. Chao. Adiós. Chao. Vamos alá. Iago, probache lo outro. Non, ainda non. Pois probo. Aí vou. Dá mamao, Merchi. Hoxe, día do apóstolo, temos unha receita de festa, como non podía ser de outra maneira. E Iago, que ademais é o día do seu santo, ven aquí a gañar o amor de Xulio
ou amor de merch? Está difícil, Pum, pum. Un empate non vale. Que será? O empate non vale? Non, telo que xogar. O todo polo todo. Quen gañou hoxe? Xulio ou Merche? Xulio, vou dicir. ¡Xulio! ¡Enorme, Xulio! Segunda vitória consecutiva, non quere nin el. Que día tan grande o día de Galicia para Xulio. Leva 2 días seguidos gañando. Increíble, increíble. Marcial, xa ves, aquí temos de todo, Día de festa, día de celebración, día de polo, día de que veñas comer aquí dunha vez. Ala, un bico, vente, corre. Aí vou, pero antes de nada, ti sabes o que é o café frappé? Bueno, pois quen non o saiba, saberá o mañán porque nos visita o barista Óscar de Toro. E teremos un xeado para cans. E falaremos das normas de convivencia na praia, que está moi de moda isto do paddle surf, pero sabemos convivir, bañistas e deportistas. Mañán, o quen anda aí verán? Veña, espabila, mira o polo de Santiago, mira. Dale. Bueno, eso foi grande. Receitas de festa neste programa, hai de todo aquí, Veña, mañá máis.